Sarria acollerá esta fin de semana a 30ª edición da Mostra Gandeira San Isidro Labrador. Unha feira tradicional, unha feira que non só pon en valor unha dos sectores productivos que é o sector primario, sino tamén pon en valor outros caracteres como é a gastronomía, como é a artesanía, etc. Isto é para os gandeiros de Sarria, para a agricultura e para a gandería. Sarria é un pueblo que, aparte do turismo polo camiño francés, tamén vive, como non, da gandería e da agricultura. Entonces, nos consideramos que era algo importantísimo para o Concello de Sarria volver a recuperar esta feira que durante 4 anos do goberno anterior deixouse de realizar. A feira conta un ano máis co apoio da Deputación de Lugo. A Deputación Provincial, a parte da achega económica que fai tamén unha achega de 2 novillas. 2 becerras que formarán parte das reses de vaca rubia galega e vaca frisona que estarán na localidade. Van participar do Centro de Riquía 30 novillas, 2 toros e logo, como cabezas, van participar un arcén, que o resto son de gandeiros do Corgo e de Samos. A cita comezará o sábado pola mañá e pecha o domingo ás 7:30 da tarde. Polo parte do gando frisón vaise facer unha puxa e coa raza rubia vaise facer unha exposición. O sábado pola mañá, ás 12 da mañá, o que decía, vai haber unha puxa. A Mostra Gandeira permite dar a coñecer as razas galegas. Para a rubia gallega e para a cruga é moi importante participar para dar a conocer a nosa raza que tanto prestigio ten en todo o mundo. Pero ademais de animais, a mostra tamén conta con outras exposicións. Vai tamén intentar o que é a artesanía, os produtos gastronómicos, reforzar. Entón, vai haber unha mostra que vai estar aberta tanto sábado como domingo, ao largo dos 2 días. E logo, o sábado ás 8:30, farase unha degustación dos chorizos e dos discos para ver que tal está este produto. A cita espera chegar á localidade arredor de 2000 persoas.